que houve que cambiar a ubicación pola inclemencia do tempo, senón, pois, teríase desenrolado na Praza Maior e tamén na Praza da Fonte Nova, na segunda parte. Dado que, pois, o día amenceu bastante galego, un camiñocito, día letras galegas, día galego, día invernal, pois, decidiuse de facelo, en este caso, pois, no Teatro Pastor Díaz, polo menos, para poder disfrutar das interpretacións e, sobre todo, pois, non mollarse. A autora homenaxeada no Día das Letras Galegas 2024, Luisa Villalta, naceu na Coruña en 1957 e faleceu prematuramente en 2004 aos 46 anos. Foi escritora, filóloga e violinista. Unha intelectual que traballou en distintos campos: poesía, teatro, narrativa, ensaio, música e colaboradora habitual en xornais e revistas e realizou traduccións tamén. Foi unha muller feminista, ecoloxista e amante da nosa lingua, comprometida cos movementos sociais e culturais da nosa terra, como a Festa da Palabra Silenciada e Burla Negra, e formou parte da Mesa por a Normalización Lingüística e da Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua, e ademais exerceu como mestra en distintos institutos na provincia da Coruña. No eido musical formou parte da Orquesta de Santiago de Compostela desde 1985 e posteriormente da Nova Orquesta de Galicia, así como de diversos grupos de cámara galegos. É a sexta muller nas 61 edicións da conmemoración do Día das Letras Galegas, en este caso, pois, que participa, é homenaxeada en este sentido. Luisa Villalta está considerada unha creadora dunha obra única e sólida, comprometida e singular, que a converteu nunha das voces poéticas de referencia da segunda metade dos 80 e dos 90, con máis de 25 obras publicadas, colectivas e individuais de diversos xéneros, algunhas delas a tipo póstumo. Bueno, en resumen, era un artista total. Víctor Freixanes, presidente da Real Academia Galega, di que a relación de Luisa coa música, a música foi, desde os primeiros anos, unha das súas vocacións máis motivadoras e declaradas. Seguramente tamén unha das máis exixentes. Música e poesía, nos seus ensaios, profunda con lucidez esta relación, que se concibe como un diálogo creativo. A música como camiño de exploración e coñecementos de igual que a palabra poética. Pois hoxe aquí, no Teatro Pastor Díaz, vamos, en este caso, pois escoitar e disfrutar de varias agrupacións, en este caso, pois tamén de David Bellas, solista, que vai empezar este acto. O artista e mestre gaiteiro do Conservatorio Profesional de Música de Viveiro, David Bellas, vai nos interpretar o himno galego do poema Os Pinos de Eduardo Pondal e música de Pascual Veiga. Con todos vostedes, David Bellas, ao cal lle agradecemos a súa participación desinteresada.
Moitas grazas, David, por esta magnífica interpretación do noso himno, do himno galego. Os poemas de Luisa Vidalta son unha xaneira cara a alma, unha forma de explorar os recunchos máis profundos do ser humano. A súa poesía caracterízase polo seu estilo lírico e as súas capacidades para conectar coa esencia da vida. A través dos seus versos, Vidalta explora temas como o amor, a morte, a natureza e a existencia mesma, levando ao lector nunha viaxe íntima e reveladora. Pois, despois desta interpretación do himno galego, agora tócalle aos grupos infantís e xuvenís de Vaguas da Terra, a nosa Vaguas da Terra internacional de Viveiro, que hoxe acude aquí a este teatro. Tiñan posta e preparada a escenografía para celebrarla nos multiusos do Concello, con esa exposición que hai de traxes regionais e máis na plaza, pero pois aquí non se podía trasladar ahora todo, por lo cual van facer, como me decía a súa directora Mari Carmen Chipe, pois decíame, vamos facer o que poidamos, que xa é bastante, verdad? Entón, vanos amosar distintas pezas do seu repertorio, tanto de música tradicional como de baile galego, así como o grupo de pandeiretas, e vanos deleitar chicharriños, mairiña, panderelo, maneo, fuchestú, espantallo, as panderetas panderetada do Everesmo, la red, as panderetas labrada de Cortellas, Xunqueira, as panderetas no barrio, Buñeira de Chantada, e van rematar con un día como hoxe chovendo, con todos vostedes, os grupos infantís e xuvenís, así como o grupo folclórico, neste caso de gaitas.
maravilloso que nos ofreceron nesta mañá para rematar con este baile. Este grupo que está aquí é o grupo que vai representar a Viveiro no Festival de Badajoz para o mes que ven, para o mes de xullo. Detrás de todo este moito traballo, agradecer ás monitoras, tanto a Noa como a Lucía, baixo dirección de Mari Carmen López Chipe, pois todo este traballo que parece que é fácil, visto desde fora, pero os que están dentro saben como é, sobre todo nosotros tamén os pais, que acudides aos ensaios, co trasiego de van pa aquí, van pa lá, os rapaces tamén teñen moita saturación de actividades, pero ao final o traballo que se va. Pois moitas gracias pola colaboración ao Vagos da Terra. Con isto rematamos a primeira parte e a continuación xa de seguido empezamos a segunda parte, que iba a ser na Praza da Fontenova, 1:30, pero adiantámoslo e xa o facemos aquí, xa que estamos todos aquí, pois co título que lle chamamos Música e Libros. Con todos vostedes, na última peza, Vagos da Terra. Gracias. Apagar móvil, de palabras inventadas nunhas cancións, o pirata máis bravo, o sol brilla grande, e rematarán coa canción Eu Son. Con todos vostedes, o coro infantil do Colexio Lois Tobillo de Viveiro. Un aplauso.
como o día 24 e o día 25, tanto na biblioteca como aquí no teatro, que están anunciados tanto nas redes sociais como nos programas que hai por aí espallados. E quedoume no tinteiro, son cosas do directo, xa me puxe nervioso, como non había micro, pois, é o que quedoume o tema dos libros. Dicíamos que esta segunda parte titulábase Música e Libros. E de libros, pois, temos aí os stands das librerías Porta da Vila e África Copias con libros, que é o que vende, lógicamente. Entón, moitas gracias tamén ás dúas empresas de Viveiro por esta axuda, por esta colaboración con este acto do Día das Letras Galegas, o día principal. E agora, a rematar, temos a actuación da Coral Polifónica Alborada de Viveiro, que nos vai interpretar 4 temas. En primer lugar, O pasar por Camariñas, logo Muiñeira María Sola, logo O meu amor é mariñeiro, e finalizarán a súa actuación co popurrí galego. E como última peza, lógicamente non podía ser de outro xeito, interpretarán o hino galego. Moitas gracias a todos e todas pola súa participación, aos nenos, aos profesores, aos monitores, aos directores. En este caso dirixe a Coral Alborada de Viveiro, pois Marta Pérez, e moitas gracias a todos. Bo día.
Costello, riquete ri, Oxos caminos das outros agora, non me regreso de cañas virolas. Es esta noite non me hace falar, coa alma do crego, e que irá folgar. É tan brillante, tan doce sinxela, que os anatiños se moran por ela. E mentras eu me aquí, pela Costello, riquete ri, En la Costello, riquete ri. Como as aves, e paso a vida a cantar. Corazón que nace libre, non se pode encadear. Funga Marisha
bailaches, bailaches, que eu ben te direi, que eu ben te direi, que eu ben te direi. Bailaches, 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 bailei. Cantar